Que tal? Boas tardes. Creo que vamos fatal de tempo, non? Así que vou a intentar ser breve, concisa e falar rápido. Primeiro, dar as gracias ao Consello de Cultura Galega e a Margarita e a don Ramón Villares, que os dous foron profesores na Facultade de Historia e na Facultade de Xornalismo. A verdade é que é un honor estar aquí hoxe. Se mo dixeran cando era alumna non me o creería. Recordo, ademais, moito as clases de Margarita porque non entendía nada do que contaba. Eso é o inútil, é o valor do inútil. Sí, a veces, cando se é estudiante, moitas veces, cando vas ás conferencias, ás charlas, ou ás veces, algúns profesores, non? Porque non todos son así, pero algúns profesores parece que é chino que están dicindo. Xusto os profesores ou as charlas ou as conferencias que parece que é chino que están contando son as que quedan aí e despois saen, non? Ou polo menos a min pásame eso e creo que eso tamén ten moito que ver con que agora me dedique a facer cine, que está dentro da cultura. Para min a cultura é unha palabra enorme, quizáis unha das palabras máis importantes que existen. Para min, cultura é todo. Cultura é gastronomía, cultura é entretemento, cultura é ocio, cultura é literatura, é pintura, escultura, arquitectura. Doulle un valor a toda a tradición, a todo o que ten que ver coa cultura popular. Doulle as cancións antigas, as cancións que cantaba a miña avoa, cancións galegas, que non se escoitan en Spotify, pero son a cultura máis importante, non? Entonces, para min a cultura, ademais, é o que lle dedicamos. Din que temos que dormir 8 horas, traballar 8 às 8, e hai outras 8 de diversión, non? 8 horas de diversión. Para min son 8 horas culturais, porque a cultura en sentido amplio é ver a televisión, é estar buceando en internet, vendo noticias de prensa. Polo tanto, por un lado, o ser humano dedica un montón de tempo á cultura en xeral, non só a cultura de élites, senón a cultura en xeral. En cambio, creo que os políticos ou as políticas culturais son nefastas, casi non existen, ou os políticos dedicanlle moi pouco tempo á cultura, á política cultural, non? A cultura é economía tamén, a cultura é industria. Non sei se algunhas creo que son máis industrias culturais e outras son máis culturas industriais. Facemos cine, facemos un cine industrial, facemos un cine sobre todo de entretenimento. Creo que é un cine máis de entreter que máis cerca do entretemento que non a cultura. Si cultura entendida como querer facer reflexionar a xente, querer enseñarle algo en concreto, cultura como tradición. Creo que facemos un cine que se acerca máis ao mercado. O mercado tamén non hai un mercado, hai moitos mercados, non hai un público, hai moitos públicos. E nós tratamos de facer cine para un público moi amplio ou públicos que sumados entre eles forman unha gran audiencia, non? Non só unha gran audiencia desde un punto de vista de idade ou de tipo de cine que demandan, non? Sino tamén territorial. A nosa vocación é tratar de facer películas que se vexan en cantos máis sitios mellor, non por un tema de, entre comillas, conquista de territorio, sino por un tema do ser humano en sí e as persoas en sí, non? Non hai nada máis emocionante que ti dende a Coruña desenvolvas un guión, desenvolvas unha historia, penses en algo que lle pode interesar a xente, e verte en Toronto, ou verte en Venecia, ou verte en Nueva York, e ver que a xente que está vendo a película, que
non ten tanto que ver contigo e con as persoas que che rodean, ver que conectan coa película, non? Eso é moi gratificante. Por eso queremos facer películas que as vexan moita xente, non? Creo que dentro do mercado o facer cine, vou falar de facer cine, porque desa industria en concreto, non? Porque é moi difícil falar de outras porque coñezo as menos, pero creo que hai moitas similitudes, non? Entre as distintas industrias culturais. Dentro do cine hai moitas peculiaridades tamén, o sea, non é o mesmo facer unha película en Irán ou facer unha película en Marruecos ou facer unha película en Francia ou facer unha película en Los Ángeles, non? Non ten nada que ver, incluso facendo unha película en Los Ángeles non ten nada que ver unha película indie de xente que se xunta e fai unha película con un smartphone a as películas que pode facer un gran estudio como Disney, o Sony e tal, non? E creo que eso é unha das grandezas do cine. As grandezas do cine é que, inda que o mercado este copado sobre todo polas grandes producións, sempre hai oco para que poidan surxir outras propostas distintas, moi radicais, non? Hai moitas películas que no seu momento foron radicais e despois foron moi copiadas, e creo que eso é o maravilloso e o bo do cine, non? Centrándonos en Galicia, tamén hai un ecosistema moi variado, non? Temos o cine en Galicia vai en pañales, porque cando digo que o cine en Galicia vai en pañales, refírome á produción de cine, á distribución de cine dunha forma máis ou menos constante, non? Eso realmente empezou fai moi pouco. Fai 25 anos estrearon tres películas galegas, pero eso non tuvo unha continuidade ao ano seguinte de que se volveran a estrear outras tres, non? Polo tanto, creo que podemos falar de que existe dunha forma industrial e digamos, habitual de ano tras ano, cine en Galicia fai 15, 16, 20 anos como moito, non? Eso é nada. Se o século XIX está aí al lado, fai 20 anos é casi anteonte, non? E ainda así, creo que conseguimos estamos conseguindo, porque non conseguir, ainda nos queda moito por facer, pero creo que estamos conseguindo facernos un hueco, non? Non só no Estado español, sino tamén no mercado internacional, e o que me parece máis importante, entre os nosos espectadores primeiros, non? Antonio Banderas decía fai pouco, cando recibiu o Goya de Honor, que cando estrenaba unha película non pensaba o que pensaban en Texas, Nova York ou Wisconsin, non? Sino que para ele o que máis importante era o que pensaban en Málaga, máis que en Málaga no seu barrio. Eu sentinme moi identificada con eso, porque ao final inda que facemos películas moi comerciales, películas que son vistas por moita xente, non só en España, sino fora de España, porque as nosas películas, a maioría delas se venderon prácticamente en todo o mundo, foron vistas a través da televisión, do VOD, algúns en salas de cinema en moitos países. Ao final, o que máis se interesa, o máis te importa, o que máis te preocupa é o que pasa no teu lugar, no teu país, que pensan os teus conciudadanos, non? En Galicia, o que hemos ata de agora podemos presumir de que en moi poucos anos prodúcese ou se ven producido un cine moi industrial, un cine que se estrea en salas de cine do todo o Estado, que se vende internacionalmente. Temos producido un cine máis cultural, máis de minorías, con unha calidade artística ou unha calidade cultural
moi elevada, que tamén viaxa moito a moitos festivais. Somos un referente, é unha minoría, porque ao final non deixa de ser un cine minoritario, pero somos un referente no cine documental. O mellor agora non se lle dá de forma moi xeralizada moito trascendencia a eso, moita importancia, pero é un cine que se lle dará moitísima máis trascendencia dentro de co paso do tempo, non? Porque creo que é un valor cultural, é algo que vamos a poder deixar e que poderán ver pois no futuro traballos que se están facendo agora en Galicia que ao final reflexan moito como é Galicia, non? Non é tanto o cine que facemos nós, porque, como decía antes, nós estamos centrados máis nun cine de ocio, de entreter. Ben é certo que sempre que tratamos que as nosas películas teñan un contido, unha mensaxe que traten sobre temas candentes, non? Fixemos unha película que falaba de como estaba, desde un punto de vista moi de ocio, pero de como era a situación ás veces para os presos nas cárceres. Despois fixemos unha película que tamén desde un punto de vista de ocio falaba sobre a guerra de Irak e os abusos dos militares en Irak. Acabamos de facer unha película que aínda non se estreou que fala dos abusos dos bancos a xente, con todo o tema de preferentes, etc. Temos outra película que tampouco aínda non se estreou que ten un trasfondo político sobre a corrupción política moi forte, que a verdade é que pensábamos que nos estábamos pasando e agora con todo o que pasou fomos moi lights, pero no momento que estábamos escribindo o guión parecíanos que nos estábamos pasando da raya. Eu creo que o mercado, nos chegamos ao mercado a través de vender entradas de cine, chegamos ao mercado a través da televisión, chegamos ao mercado a través de internet, non digo nós, sino os que facemos cine. E o que está sucedendo é que temos unha competencia feroz, porque cando unha película galega, española ou europea estrease nunha sala de cine, compite con Mad Max, Jurassic Park ou Jurassic World, películas enormes, duns orzamentos enormes, no seu país de orixen a produción está moi apoiada no financiamento, incluso a veces hasta o 70 ou 80%, que non enmascarado, sino co título de deducción fiscal que oxalá tuéramos nos aquí en España e en Europa a ese nivel que teñen os americanos ou en Estados Unidos. Entonces, ao final, o que estamos é competindo en desigualdade, o sea, non hai unha competencia moi desleal, que, dende o punto de vista español, menos mal que temos a Europa, non? E que hai unha protección, porque todas as políticas de protección ao cine que saen de Galicia ou do Estado español son son asimilar a política que marca Europa, traer a España a política que marca Europa, as directrices europeas, sempre no mínimo, non? Outros países do noso entorno van aos máximos, España vai sempre ao mínimo. Entonces, eso fai que sea moi difícil competir dende aquí a facer produtos culturais de cine. A xente, ademais, cando vai a consumir cine
a unha sala de cine, non está tan pendente se o produto é español ou é galego. Entonces, en xeral, a xente o que consume, o que máis coñece, o que máis se promociona. En ese sentido, vamos con a pata coja, non? Comparado a como van outras industrias. Paréceme que dende Europa, dende España, habría que ser moito máis, como se di, non ser tan, non é a palabra, non é prudente, ser moito máis... Conservador. Non, todo o contrario, non? Que, sí, audaces. É curioso como na política europea, ao final, o que tamén nos está salvando é Francia, non? Que é a única que está poñendo coto a... E esa é un pouco a miña reflexión acerca un pouco da situación de mercado, da falta de... Porque, o fondo, que temos é unha descompetencia desleal xa non só frente a Estados Unidos, sino interna en Europa, porque os países non... Isto é como pagar impostos en Madrid ou non sobre sucesións. O sea, non ten ningún sentido que se Europa quere remar toda para un mismo lado, non haxa as mismas políticas culturais en todos os países, non? É un pouco a reflexión que fago dende... No fondo, vamos a resumir dicindo que fora o 21% do IBE cultural. Claro, que é iso, que ten o cinema a nivel do Estado español e que, en cambio, en Francia, seguramente ten o 2 ou 3. Bueno, sí, en España a deducción fiscal está no 18%, en Francia está o 40%, en Italia o 35%. O IBE cultural é o gravamen central. O IBE cultural en España o 21%, outros países a 0, a 4, a 8, a 6, tal. Entonces, claro, como podes desde aquí competir cando se estrena unha película nas salas de cine o fin de semana, cando o 25% das películas que se estrenan son españolas e o 75% son ou europeas ou americanas, non? Entonces, claro, moi difícil. Bueno, pois o panorama queda así plantexado, non é que seña moi optimista Emma, pero vamos a continuar